Boa tarde. Boa tarde. Encontrámonos noutra destas actividades que tanto nos atraen, non? Sí, sí, sí. Pois Vas presentar o acto? Sí, vou acompañar aos autores, ao escritor e tamén a artista plástica Sí. para a presentación deste novo poemario, Faíscas, que debe ser xa alá polo décimo primeiro que escribe o amigo Xoan Carlos, Sí. que xa tampouco é a primeira vez que participamos conjuntamente nunha presentación dun dos seus libros. Xoan Carlos é unha persoa que atrae, que é moi empática. Sí. Somos amigos, somos compañeiros, colegas de traballo, de profesión, participamos en moitas iniciativas e, polo tanto, pois, para min é un placer estar aquí neste acto de presentación dunha nova obra, dunha nova creación que o consolida, que o reforzan como creador, como escritor galego e que me sinto moi honrado de que queira contar comigo nestas ocasións. Moitísimas gracias, Delfín. Non hai de que. Ola, boa tarde, son Xoan Carlos, o Domínguez Alberte, e estou aquí na Librería Nobel en Ourense para presentar o meu último libro de poesía, que é Faíscas. Nada, este libro que acaba de sair agora en Edicións Laivento, pois supón un enfoque poético a unha adversidade importante que é pois unha doenza dun familiar, unha doenza moi grave dun familiar. Entón, pois este libro foise construindo ao longo do tempo, pois nos últimos 4 anos, para facerlle fronte a esa enfermidade que foi socializada no conxunto da familia e o que se pretendeu, bueno, pois foi conseguir, digamos, un desabafo ante a dureza extrema de calquera enfermidade, pero desta en particular. Sí. E entón foise facendo así devagar e cunha disciplina que veu, bueno, que se foi collendo que bueno, ou seja, trátase un tema de fondura existencial inmensa como é o sufrimento perante unha doenza dun ser próximo, moi próximo, unha filla en este caso. Vale. Que pasou? Pois para esa temática empregouse pois un molde popular, ou seja, que poesía de formato popular son poemas pequeniños, son todo poemas de 12 versos, con rima sonante, octosílabos, todos os poemas así. Son 31 poemas porque o mes non ten máis de 31 días, ben. Sí. Entón, pois, xa digo, o popular para tratar, o molde popular para tratar unha Tamén temática este de símbolo carácter popular, a curuxa ou o moucho, sí, mira, verdade? cal é o plus engadido deste libro tamén, que nese proceso de socialización da doenza, Sí. a miña filla, que estaba sofrindo a doenza, implicouse no libro. Implicouse no libro e foi ela a que fixe as ilustracións. Maravillosa. Ou seja, todas as ilustracións, ela que é unha artista, adolescente, unha artista, pois implicouse. Entón, pois, para ela supuxo este é o seu poema, mira, o 5, o bo da Xoaniña. Ben, entón a Xoaniña, que é un animal popular, sí, que está asociado ca pureza, ca liberdade, ca non contaminación, pois, este poema, que foi dos primeiros que cheguei a facer, pois, nese longo e difícil proceso de doenza, que implicou moitísimas hospitalizacións, máis de 2 anos de hospitalización, así discontinuo nos últimos 4, pois a Xoaniña converteuse para ela nun símbolo de liberdade e de tirar para diante. Entón, bueno, pois foise incorporando o proceso creativo e resultou, bueno, pois que o libro, os textos estaban todos feitos, agora últimamente, pero tuvo que sufrir unha parada porque ela estaba ingresada.
Claro. Entón, pois, estando ingresada, E como está a Pois- Xoaniña ahora? a súa niña vai estar aquí agora. Ai, Sí, sí, claro. maravilloso! Imos ter a Xoaniña, que Sí, sí. maravilla. A súa niña vai estar aquí Bueno, agora. isto está cheo de vida, non? Sí, Podía sí, estar pasando está mal, pero en cheo- realidade Está cheo de vida. estaba cheo de vida, E de esperanza. esperanza. E de facerlle fronte a calquera adversidade. E cal é o mérito tamén deste libro? Que bueno, pois o camiño a cuberta Sí. non se nomea ningunha doenza. Non se nomea ningunha doenza. Entón podemos pensar que calquera doenza Sí. vale para calquera doenza. Sí. Este, por exemplo, ela cando veña vai explicar o proceso de elaboración e todo por aí, pero isto é, por exemplo, a proxección da natureza dende a ollada dun quinto ou sexto piso do hospital. Vale. O reflexo do tal. Entón, pois, nese sentido, pois, este é o principal valor que ten o libro, ou seja que, nese sentido, teño estado en algún centro de ensino, teño algunha proposta para mesmo facer ao mellor algún obradoiro, un club de lectura, pois, a mellor, o curso que ven aquí en Ourense, en algún centro de ensino, e a experiencia, bueno, pois é unha catarse, pero, sobre todo, pois, é, digamos, unha aplicación, ou seja, Sí. esta é unha poética terapéutica Sí. que me serviu a min para afrontar unha realidade moi hostil, socializada no contorno da familia, e, ao mesmo tempo, valeu tamén para que a doente se implicase no proceso creativo e, bueno, contribuíse de alguma maneira a axudala E a superar o... E quen sabes este foi o milagre que obrou tamén parte da curación, porque nunca se sabe. Nunca se sabe, O non? poder Sí. das artes, arte-terapia, non? Sí, sí, nese sentido hai mesmo prácticas na actualidade Claro. en destacados centros sanitarios, por Sí. exemplo, nos Estados Unidos, nos que empregan nos que Sí. se empregan terapias Sí. terapias coa literatura e coa poesía, Cas nalgún artes. caso, sí, coas Coas artes, artes. para axudar a Pois parabéns, papá, artista, poeta e sanador. Bueno, para eso están os médicos. A miña fe Sí. toda está na ciencia, pero isto tamén forma parte desa experiencia na que Te ocupaches do espírito, sí, bueno, non? que o alimento do espírito, si como ben dis, pois é moi importante. Entón, bueno, pois nese sentido, a satisfacción de que o proceso cando veña, Sí. a presentación é agora a 7. Cando veña, dixo, porque, a ver... O máis importante desto, Xoán, é que ten final feliz. Sí, bueno, a ver, como espella a cuberta que fixo Sí, ela, tal, sí. a vida é un longo camiño aberto. Afortunadamente, afortunadamente. Pero digo que, por cuestións editoriais, Sí. as ilustracións fixeronse en branco e negro, pero despois, a posteriori, ela seguiu en Celanova traballando nelas, e de feito creo que vai traer algunhas para quen queira Pois ímola- adquirilas e tal, en color. Moi ben, en color. pois ímola Así que nada. pillar ahora mesmo. Así que nada. Moitísimas grazas, Xoán. Moitas grazas a ti. Pois xa topamos a Xoaniña. Minia, venga, enséñanos aí esas obras que tes a toda cor. Pois, a ver, para empezar, esta é a portada Sí, e logo están as ilustracións de dentro do libro. que bonito corazón O tes. corazón, que me gusta moito. Sí. Este é un espello. Con O que torsos. vías desde arriba, non? O que Sí. vías dende arriba, decía papá. Moi ben. Esta é a ilustración que lle fixen a meu pai. O sea, esta está inspirada nel. Ajá. Moi ben. Despois esta é a que está inspirada na miña nai. Moi ben, que bonito. Esta é a miña. Cas Xoaniñas. Coa Xoaniña. Bueno, a pandeireta porque me gusta moito tocala. Todo florecía, no sí. fondo todo florecía, Minia. Esta está inspirada na miña irmá, tamén a lavanda, é unha flor que lle gusta moito, a curuxa tamén me recorda a ela. Que bonito. Que preciosas, preciosas. Estas son as ilustracións do libro. Pois que bonito. Bueno, que tes que decirnos que significa este libro para ti?
Pois a ver, eu nunca ilustrara nada, nada que se publicara, ilustraba máis, pois, para min, sin ensinarlle a ninguén. Entón, como o meu primeiro proxecto lle co meu pai, entón sí que é algo bastante Ilusionante, importante, sí. non? Bueno, que podes decirlle para esa xente que pasou un poquinho o teu proceso? Que dirías con respecto a A ver, conectalo coa literatura? a conectalo, non sei, é unha maneira como de expresar o que sintes. Entón, pois non sei, cando consigues superalo, Sí, pois sí que hai formas de explicarlle a xente un pouco o teu proceso, sí. darlle algunha axuda ou ensinarlle que sí que se pode sair ou mellorar. Quero decir, a ti, unha vez que ti te mostrabas como ilustradora, facíache ben, que notabas? A ver, é algo que me gusta facer, pero aparte relacionado ca enfermidade, sí que te fai sentir ben, é unha forma de expresar o que sintes tamén. Pois que nos encanta terte aquí. E aquí tamén, con esta arte tan maravillosa túa. Gracias, Minia.